Xa levamos un tempiño, Sara e Iago, con Nusca Chusa nesta sección, nesta horta de Nusca. Recordo das primeiras veces que pudemos conversar con ela, achegándonos a esta celebración do San Xoán, que alabai, que xa foi, que unha vez nos contaras aquí as ervas e as plantas, o que había que coller para esa noite máxica e despois lavar a cara con esa auga acompañada de ervas, verdade? Recórdalo, Nusca. É verdad, como non me vai a acordar, sí, que ademais é algo que me encanta facer e intentar axudarlle a todo o mundo, claro, para facelas, pero como ben dis, xa foi, para o ano repetímolo se fai falta. Efectivamente, para que non queden dúbidas, ainda que xa algún experto na materia nos contou que vai depender da zona, sí, porque en moitos sitios son sete flores, noutros son 5 ou ervas, noutros unha, depende da zona e depende tamén da disponibilidade desa flor que necesitemos, da planta que necesitemos, verdade? Sí, é verdade, totalmente. Pois imos o chollo que temos moito e moi pendente, pero de todas formas imos lembrar, verdade, Iago, que mañá tamén estará Nusca con nós a mesma hora, a partir das 6, para dar saída a todas esas consultas que nos foron chegando nos últimos meses. Sí, esta semana temos, non sei se acabaremos con exceso de Nusca, 2 días seguidos. Que va, nunca quedamos con ganas de máis. Sobresaturados de... Nunca. Pois se vos parece... Eu fago como anterior que estuvo antes, eu tamén amenazo seriamente con volver mañán. Como Ricardo, que volve. Sí, como Ricardo. Pois, como temos 2 xornadas por diante para sacar estas consultas que tiñamos pendentes, imos ao chollo, se vos parece, e comezamos por un audio que temos aí guardadiño, imos escoitalo. Boa tarde, felicidades polo vosso programa. Queríalle preguntar a Nusca se é moi necesario enregar as orfinias, porque eu teño unhas que me secaron, non sei se foi por encharcamento ou por outra cousa. Moitas gracias, boa tarde. Son Pepe, de Boimorto. Grazas, Pepe, de Boimorto. Hola, Pepe, que tal, de Boimorto? Mira, é que as urfinias, como nos gustan, como nos enchen de coloridos patios, porque son como son as petunias e normalmente son colgantes, non? Entonces poñémolas en macetas. E sí, é verdad que poden morrer por moita agua, porque a maioría das veces, cando as compramos, como é unha planta máis ben estacional e de verán para colgar e así, as poñemos nos balcóns, normalmente son plantas que as metemos en macetas que non teñen furacos. Claro, para que non nos pinquen despois ali no sitio, non? É moi posible que as encharquemos ao regar. Que pasa con esta planta? Que se ten a terra demasiado mollada, as raíces por encharcamento morren enseguida, non lle dá tempo nin a dicir ai. Entonces, casi é mellor esperar a que a planta decaia, porque ademais nótaselle moitísimo, porque empezan as flores como a pechar un pouquiño, e fan as follas un pouquiño así cara abaixo. Entón, nese momento, é cando é o momento de regar. Sin esperar moito, porque, sabes, tamén é unha planta un pouco caprichosa, e logo che di, non quero moita agua, e ti preguntaslle, canta que é? E diche, non sei, ti saberás. E ao contrario tamén, sabes, ti espera a que estea un pouquiño seca a terra antes de regala, pero tampouco nunca encharcada, porque pode morrer por ambas cousas, por seca, moi rápido, e por encharcamento tamén moi rápido, o sea, é bastante delicada, pero é tan fermosa. Pois a ver se hai sorte, amigo de Boimorto, e senón xa sabes onde estamos para que nos contes como che foi. Máis cousiñas, Iago? Pois máis consultas como esta na que nos din. Plantei esta vaga de goji hai mes e medio en Moraña a pleno sol á beira dun barranco para que non encharque de auga, que teño entendido que son os seus requerimentos. Estaba preciosa e dobrou o tamaño, pero agora caeronlle as follas e secoulle a vara máis longa. Sería polo clima? Que me aconsellas para tentar salvar a Nusca? Mira, a verdade é que non é que se vexa tampouco aínda tan mal. O que pasa é que, claro, ao mellor sufreu no trasplante máis do que debería, sabes? Se foi aguantando porque ten unha resistencia como acumulada de cando estaba ben, non? Ten eses azúcares como acumulados e foi indo. O que pasa é que ao mellor o trasplante non lle sentou ben, ou tamén pode ser que o sitio no que a plantou estivese demasiado compacto, demasiado duro.
non? E a hora de quereren expandir as raíces, pois non tivo, está tropezando con un muro aí, non? Se non é ese o caso, tamén debería de valorar ao mellor mirar se o cepellón, cando sacou a planta desa maceta, que non tuvera o cepellón tan duro e tan duro que faja como unha especie de esponja e que as raíces tampouco non sean capaces de sobrevivir fora dese espacio no que estaban como cosificada, non? Entonces, eu daríalle un tempo de recuperación, porque é verdad que pode sufrir co trasplante o sitio, porque cando a traemos de outro lado estaba en unhas condicións e nós de repente puxámoslle as nosas condicións. Entón, ao mellor, pois pudo ser eso. Eu non desesperaría porque vese, está desplumada, pero non a vexo mal de todo aínda, así que vamos a dar tempo, vamos a dar un mes máis ou así, que en canto a xente, si non tiña o problema das raíces compactadas, vai ir ben. Eu estou segura de que iso que vai ir ben, que vai ir arriba. Pois imoslle dar ese prazo, un meseciño, e despois xa analizamos se hai que facer outra cousiña. Eso, alá por setembro vemos que se pode facer se non houve solución. Imos con máis cousas. Todas as consultas son ben interesantes e son ben importantes, como ten dito Nuska, pero esta a mí chamou a atención, A miña dúbida é se poden comer os froitos se a planta está enferma. Por exemplo, os pexegos se a árbore ten a enfermidade esa das follas, creo que lle chaman lepra, ou os tomates se a planta ten fungos. Eu creo que é bastante interesante, porque ao mellor é unha cousa que nunca pensamos. A ver que vemos ali o froito ben e pensamos que se pode comer sen máis, claro. Sí, e máis é algo que me suelen preguntar así a menudo, porque claro que resulta curioso, se nos poden facer daño outros hongos e outros virus e outras bacterias, non, ao mellor pois podeche coller a duda, pero mira, neste caso sí que se pode, o sea, os hongos e as bacterias e os virus que atacan as plantas están especializados en células vegetales, non en células animales. Pero, ollo, o sea, ti podes comer unha fruta si o fruto está, pois, non sei, algo deformado, como encolloado cara a un lado, pero solo non podemos comelo si ten como unha parte blanda, non? Como que está blanda. Si ten hongos ou mofos, non vale con quitarlle solo ese lado, porque ti as esporas do hongo non sabes hasta onde chegan no melocotón. Non sei se me explico. Si está deformado por culpa dunha enfermedad, pódese comer perfectamente, pero si ti tes o fruto na man, e o fruto ten esporas, ten hongos, está blando, está como medio podre, ou cheira mal ou así, eso sí que é mellor desbotalo, porque eso de cortarlle o cacho non chega. Non vai así. Entonces, pero si é solo porque está deformado ou por culpa da abolladura que doulle como unha costra dura ou así, ti quitas ese cacho e a fruta podese comer. Porque como digo, repito, os hongos hongos, bacterias, virus ou que sexa, que lle atacan as plantas, non están especializadas en células animales e en nós non sobreviven. Pero bueno, eso non quita que si ten mofos, que os comas e que che senten mal, claro. Mofos me refiro visibles, visibles cando, imagínate un peladillo que está como castaño e ten peliños verdes. Eso non se come. Vale. Quedou claro. Xa nos quedou clarísimo. Quedou claro. Senón, pois bueno, se hai algunha dúbida máis ao respecto, xa sabedes, con absoluta liberdade a formular aquí no programa para que Nuska nos dé a bo consello. Tamén para a seguinte consulta que nos chegou, Iago. Sí, de Jesús Vieito, que dinos que este ano fixo dous bancais baixos para plantar amorodos, aproveitando os fillos que saíron da colleita do ano pasado, que fora moi boa. Acórdome que tivera uns amorodos enormes. Este ano vexo que as novas plantas custoulles a sentarse, florecen, van sacando froito, pero vese que lles custa moito e poucos chegan a madurar. No bancal orixinal, onde quedaron parte desas plantas de amorodos orixinais, dan con moita rapidez e maduran moi ben. Iso sí, o amorodo deste ano moito máis cativo que o do ano pasado. Están a pleno sol, renovei con compost e fertilicei con té de humus da casa. Que pode estar pasando para non estar producindo ben? E, por certo, Jesús envíanos un montón de fotos con pelos e sinais de como está a súa horta.
maravillosas, o sea, primeiro, antes de nada, Jesús, parabéns, porque é do tipo de hortas que me gustaría visitar, o sea, teno todo fermoso, bonito, todo aí como moi combinado e tal, e vaille genial, non? Que lle pudo pasar co das fresas? Pudo ser que ao mellor o fixera un pouquiño tarde, porque cando se fai o trasplante, o saneamento, lle quitas fillos a unha fresa, mellor é con frío, non con frío invernal, pero si antes de que veña o calor. Por eso eu recomendo facelo sempre en xaneiro, en febreiro, tal. Bueno, que parece ser que o fixo todo ben, pero vamos a pensar que ao mellor a acidez do novo bancal, do outro bancal onde plantou os fillos das do ano pasado, vamos a pensar que ao mellor ten unha acidez como moi alta, o sea, que ten un pH moi alto. Eso, que non ten unha boa acidez. Porque as fresas, recordovos que necesitan unha terra máis ácida que é unha lechuga, que é un tomate, que é unha pataca, porque é un tipo de fruta que necesita a terra ácida. Tamén pode ser que se estean aínda asentando, así que non vamos a dalo todo por perdido. Eu vou a dar dúas solucións, o sea, como as fresas necesitan un chan ácido, este é un novo bancal, botoulle compost moi ben feito, pero o humus ao millor, pois anduvo aí no pH. Entón, eu solucións a largo plazo, si composta picaños, non? O sea, as follas de pino, o arume, non? Que se chama, ou follas de carballo, que teñen tamén unha certa acidez, e lle bota xusto onde plantou as fresiñas, vai a ir acidificando pouco a pouco ese terreno para que as fresas se asenten millor. E a corto plazo, se o quere intentar, porque pode ser eso, corrígese rapidamente a acidez da terra, botando unha cucharada de ácido, pode ser cítrico ou acético, o sea, pode ser zumo de limón ou pode ser unha cucharada de vinagre, porque eses dous tipos de ácido o que fan é poñer o pH un pouco máis ácido para que a fresa estea mellor no sitio onde as trasplantou. O sea, en 1 litro de agua, unha cucharadiña de vinagre, e con eso regar as novas fresas. Bueno, pero eso, eu sigo pensando na miña cabeza que lle hai que dar o tempo de adaptación. Si sacou os fillos fai pouco, teñen que enraizar. Si se separaron da nai con moi pouquiña raíz, faille falta tempo para botar raíces novas. Este chollo sempre digo que é mellor facelo con frío e humedad, e se o fixo con calor, hai que dar tempo de asentamento tamén. Non sei, si están verdes, pero medran pouco e non logran fruto, é porque están asentando. Ou teñen unha acidez escasa. Entón, corrígeo perfectamente regándoas unha vez cada 20 días, 1 litro de agua, cucharadiña de vinagre. E parabéns, Jesús, porque tes os bancales fermosísimos. Dan ganas de comelos. Que bo alumno foi este curso, Sí, vou a dar un sobresaliente, Es que estamos aí no remate de curso. Poderíamos dar algún que outro como se chama? Algún que outro premio, recoñecemento a todos aqueles que seguiron as indicacións de Nuska e levaron adiante. Sí. Mañán preparo os diplomas. Imos con máis consultas. Pois a seguinte ven dende Narón, dignos que se poñen en contacto de novo con nós para amosar a Nuska o problema deste ano cos allos. Que pasa con eles? Que pode facer esta persoa cos allos? Mira, a ver, eu según vexo, a verdade, o máis importante non é salvar esta colleita, porque xa non hai margen de corregir o problema que ten. Ten un problema importantísimo de rolla, que é o único que vexo eu. A rolla é un tipo de hongo que caracterízase porque ten uns puntiños amarillos que se lle tocas manchacho o dedo. Amarillo, que cando está xa moi madura a rolla, pois viran como en color castaño, non? Pero bueno, xa che digo, agora non hai margen de corrección. O que pode facer é sacar eses allos, aproveitalos como poda, o que hai é que actuar para evitar o mismo problema po ano que ven, non? O sea, porque asegúrolle que vai a ter o mismo problema para o ano. Primeiro, arranca os allos. Non pasea as follas pola horta, o sea, bolsiña de basura, que lle quite as follas ali, porque a rolla son esporas de hongo e se as pasea pola horta vai nas saís como semillando, non? Entón, xa directamente na bolsa de basura. E despois pode facer biofumigación, o sea, unha fumigación de maneira natural, biológica, e sementando cando saque eso, mostaza blanca ou unha mezcla de navicol e grelos, que sei o que facemos de sempre sin saber que valen como biofumigadores, non?
O sea, ti plantas ou eso, mostaza blanca, ou unha bicol e grelos, ou unha bicol ou grelos, ou todo mezclado, fai o que queiras. Se é para biofumigar, o que temos que facer é triturar esas plantas antes de que empecen a botar flores, o sea, antes de que empecen a ramificar para arriba para botar flor. Entonces, tritúralo e deixalo no chan, porque teñen uns compostos estas plantas que se chaman glucosinolatos, esas palabras que lle gustan a Iago, que as aprende de memoria, esas pode repetir despois. Sí. Todas, glucosinolatos. E esos son, son uns compostos biofumigantes que che van a axudar a matar as esporas que queden aí no chan. De todos os xeitos, eu diríalle que para o ano, en 2 anos a poder ser, que non plante aí nin allos, nin cebolas, nin puerros, porque son todos da mesma familia, o sea, das alliáceas, son plantas que poden compartir a mesma enfermedade. Entonces eu diríalle que polo menos en 2 anos non plante aí eso, pero si outras cousas, pode plantar repolos que non comparten a mesma enfermedade, ou millo, ou xudías, que lle vai a axudar tamén a regenerar o chan de maneira natural, pero que o máis importante é sanear ahora mismo e non plantar en 2 anos, é biofumigar. Pois aí queda, biofumigar e non plantar en 2 anos. Biofumigación, como dixo Nuska. Biofumigación a base de glucosinolatos. Cuidado, Glucosinolatos. Temos que ir coa última consulta desta tarde, Nuska, pero como mañá temos segunda chega, daremos boa conta do que nos queda pendente. Sí. Vale, perfecto. A seguinte tamén fala de allos, o que pasa é que ven de outro lugar, venden de pollo, dinos. Quería saber se os allos hai que deixalos secar completamente antes de quitalos da terra. Totalmente. Eu son das que defendo a capa e espada que tanto os allos como as cebolas hai nos que deixar de generar en por sí, sin doblarlle a cinta, sin darlle o nudo aos allos nin nada, porque teñen que entrar en senescencia por sí solos. Entón, deixalos secar na terra sempre cando o tempo non lo permita, porque ti imagínate, os allos normalmente recóllense pois en agosto, non? Durante o mes de agosto, dependendo de cando os plantaras. Pero corremos o riesgo de que tamén se adianten as chuvias e que nos empece a chover en agosto. Entón, se o tempo non lo permite, porque é un tempo seco, vamos a deixar que queden ali na terra. Despois podémolos arrancar e deixalos secar aínda sin quitarlle as cintas nin as raíces, deixalos secar aínda 10 diiñas ou así, porque acaban como de sustraer a través da senescencia, acaban de sustraer todos os nutrientes que tiñan nos lasos para conservar un bulbo pois moito mellor, moito máis sano e moito mellor por moitísimo máis tempo antes de que nos empece a botar o gomo do grelo. É que máis? Pois má olla, que estaba falando? Sabes por qué? Porque estaba pensando... no. Se acolliches o fío. Outra cousa... No, estaba falando porque tiña medo que despois, te imagínate que en agosto que empece a chover, non? Entonces, claro, témolos que sacar ao millor un pouco antes, pero podémolos deixar secando no albollo polo que che dice, non? Que acaban de sustraer os nutrientes que teñen guardados nas follas para o bulbo. O sea, que se o tempo nos permite, deixámolos secar totalmente na terra, e se empezan unhas chuvias moi tempranas en agosto ou a finales de julio, e só os temos para coller, é mellor recollelos, porque o bulbo con moita humedade e co calor que ten a terra, podelle facer un bafo e poden empezar a pudrir e non queremos eso, sabes? Entón, eso, vamos a mirar para o tempo e según nos diga o tempo, vámonos a deixar un pouquiño máis ou un pouquiño menos na terra. Pois que ben traído, porque do tempo imos falar precisamente agora con Ana Celia Vázquez, que xa anda por aquí, para contarnos a previsión no máis inmediato, e tamén para ver si é verdade que ese refresco que necesitamos os humanos ven de camiño despois destas xornadas abafantes que tivemos de calor. Oes, Nuska, que quere aquí apuntar algo, Iago? Non, nada, simplemente lembrar que mañá Nuska estará aquí de novo a 6 da tarde, pecharemos esta sección por esta temporada, entón xa non nos mandedes máis consultas porque xa non nos queda tempo, temos aínda unhas cantas as que darlle resposta que mañá intentaremos darlle saídas que nos quedan, e tamén queremos lembrarvos que se ao longo de todo o ano vos perdestes algunha das seccións ou queredes recuperar para anotar esas cousiñas agora que seguramente nas vacacións teñades tempo de poñervos a traballar na horta, tedes todas as seccións de Nuska en agalegaudio.gal buscando o podcast na horta.
Aí o tedes. Aí está. Na horta. E despois haberá repesca Moi en ben. setembro, seguramente. Co cal, se agora non Hai que saen estudar polo estas verán. consultas, a ver que pasa en setembro co que teñamos pendente. Vale. Nusca, ata mañá. Un saudiño. Ata Pois logo. hasta mañán á mesma hora, aquí estaremos. Ata logo. Chao.